Como estás vivindo a experiencia desta rodaxe? Pois moi ben, estou encantada, en serio, encantadísima de volver a reencontrarme con este sector e sobre todo con este equipo maravilloso. O sea, estou reventada, pero estou moi contenta. Estou no pasando pipa, para min son unhas vacacións de 4 días maravillosas que non acabé nunca. Que opinión tes de cada unha destas historias? Claro, unha vez que as vexa montadas, veré as historias completas, estou na vendo desde outro lado da barreira, digamos, a parte de atrás da historia, pero os guións a min gustaronme moitísimo, pola temática que é, penso que se están, polo guión que o lín, penso que se están enfocando, polo que vin así de rodaxe hasta ahora, que se están enfocando moi ben e que van a quedar impresionantes. Teño moitas ganas de velas montadas. Que tal está resultando ver así en primeira plana o traballo de semellantes Grandísimos actores e actrices? É unha experiencia maravillosa. Estou aprendendo moitísimo de interpretación e de humanidade, moitísimo, moitísimo. A hora de traballar estou alucinando o nivel, xa imaginaba, feito conozco por outros traballos e, bueno, que non nos conoce, pero estou alucinando o que están dando de sí e despois como personas fora da rodaxe están sendo increíbles tamén as experiencias, o que che contan, anécdotas, son fantásticos. Que dificultades atopaste ata agora ou que crees que vas a atopar? Pois dificultades salvo os nervios de enfrentarte ao traballo, a verdad que me puxeron super fácil, tanto o equipo técnico, a dirección e realización, como o elenco actoral, sobre todo eles increíble, porque home, xente que leva moitísimos anos traballando, teñen pasado por miles de maquillaxes e caracterizacións de todo tipo. Sí que, claro, abordas en principio un pouco nerviosa, porque eles tamén teñen os seus métodos e controlan así, entón, pero bueno, en principio foi un maquillaxe bastante sencillo e ben. Mañá hai un capítulo importante, a nivel maquillaxe estou un pouco nerviosa, pero bueno, penso que vai a salir ben, porque estamos todos aí on fire. Penso que me vais a transmitir esa tranquilidad. No, ben, a verdad que me ven, a min me gusta maquillarme, encontro super a gusto ca brocha. Que lle contarías a un potencial espectador desta serie? Que teñen que vela. Teñen que vela porque vai a ser maravillosa, porque non sei, o tema é importante, tamén está en clave de humor negro, pero é algo que, non sei, que é moi tradicional na nosa cultura, na nosa terra, este tema da morte. Son anécdotas moi divertidas e traballamos muchísimo para facer isto. Teñen que ver.